Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana imos coñecer en detalle dúas xoias da nosa contorna, o Pazo de Feciñáns en Cambados e o Museo de Pontevedra. Tamén imos conversar coa escritora Andrea Fernández Plata, que é responsable dun interesante espazo creativo na Illa da Arousa. Ademais, na parte final do programa imos cociñar, porque non hai tempada do Verán Verán sen o seu correspondente show cooking. No apartado festeiro estaremos na Feira Celta de Porto do Son, na Festa da Xouba de Rianxo, no Carneiro Aspecto de Moraña e tamén na Festa dos Muiños de Meaño. Benvidos e benvidas ao Verán Verán, comezamos. Pois comezamos este Verán Verán en Porto do Son. A vila volveu ao tempo dos castrexos coa súa Feira Celta. Por ali milleiros e milleiros de persoas para gozar desta interesante proposta. Unha feira composta por máis dun cento de postos e ademais este ano destacando o reforzo das actividades de rúa e tamén os espectáculos en gran formato. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Moi boas, Dani, que tal, amigos de Verán Verán? Aquí estamos no Porto do Son. Donde? Na Feira Celta. Imos a disfrutar de cultura, de gastronomía. Aquí hai de todo, así que non vos perdades detalle porque isto é... Bueno, pois hai diferentes postos de comida e outros de artesanía, tanto local como... Bueno, tamén un pouco de fora e, bueno, son os postos que hai aquí. Quedanos moitos metros por recorrer, que estamos buscando artesanos. Sí, pois ata ali arriba ainda podes dar unha voltiña importante, Sí. Acabamos de chegar fai un pouquiño, pero, bueno, está bastante ambientado, verdad? Hai bastante xente. Que iso, desde aquí? Sí, o meu mozo de feito é nativo daqui, de Porto do Son. Eu son de Ribadumia, pero arrimámonos hasta aquí, de paso damos unha visita aos xogros. Que é o que máis che gusta de aquí da feira? Os espectáculos que fan, os pasacalles, está moi ben. Gustache entonces? Sí, venimos pola meniña tamén. Tamén lle gusta entonces? Hombre, cando hai xogos, vai xogar bastante. A que sí, Alicia? Me está gustando mucho, hay muy buen ambiente. Lo estamos pasando muy bien, nos gusta mucho Galicia. Sí, estuviste visitando los artesanos que están por la También. feira. Hai que vivila, hai que estar aquí, pasar horas, ver as actuacións cando as haxa, os postos de artesanía, tamén comer, claro. Tamén comer, eso que non falte nunca, os gallejos somos de bo paladar. Sí, xa se ve que aquí na praza por lo menos todo é comida. E vos que tal? Disfrutando da feira? Sí. Que é o que máis vos gusta vos da feira? A mí las tiendas, porque a mí los ogros no me gustan nada. Las tiendas, tú eres máis de tiendas, ¿no? Sí. Os monstruos. A ti os monstruos? Bien, vamos aquí con la gente poquito a poco, pero bien, contentos. ¿Y qué tipo de productos tienes por aquí? Que a mí me está torturando la existencia. Bien, pues nada, tenemos el producto que elaboramos allí en la zona de León, la Astorga concretamente, sobre todo la cecina, los chorizos caseros, quesos muy buenos, artesanos y choricitos de cabra, de todo un poquito tiene. Representa lo que sería un poblado vikingo, un poblado celta vikingo, y en este caso sería una carpintería medieval, trabajando pues varios tipos de tornos y bueno, un banco de talla, una sierra de pedal, etcétera, etcétera.
¿Y de dónde te viene a ti esta afición, este trabajo? Bueno, yo empecé ya con la madera con 15 años y bueno, al principio me dedicaba a lo que sería carpintería normal y bueno, empecé un poco a tocar todo el tema de carpintería medieval, carpintería antigua, lo que sería artesanía en madera, ¿no? Ahora es algo muy simple, muy sencillo, es una florcita de vidrio que hago con el resto, con los sobrantes de otros adornos y nada, es darle la forma a lo que estás viendo. Se calienta el vidrio y se le hace una pequeña muesquita que es como un pétalo para que quede bonito y ya está. Yo estuve el año pasado también, vine el año anterior, yo soy de Asturias, venimos de diferentes partes de España, muchos, y nada, y repetimos porque bueno, nos gusta mucho Portodosón, la gente, el ambiente, súper bien, el clima, gracias a Dios nos ha permitido este año trabajar bien porque no nos ha llovido y ha hecho un muy buen tiempo. Bueno, pues es un poco una demostración de las tallas que hacemos, ¿vale? Tanto herramientas antiguas que se utilizaban en el medievo, porque al final esto no deja de ser una recreación celta o medieval, llámalo X, y luego pues un poco de lo que hacemos, ¿no? Detalles pequeños de lo que podemos ir haciendo. Luego ahí tenemos, por ejemplo, un arco de cómo se hacían los arcos con la cimbra, bueno, un poquito de todo. Bueno, pois imos xa coa nosa primeira entrevista desta semana. Imos falar de contado de dous espazos da nosa contorna que son unha auténtica xoia. Por unha banda, o Pazo de Feciñáns de Cambados e pola outra, o Museo de Pontevedra. Temos aquí connosco a Ernesto Vázquez Rey. Que tal? Moi boas. Moi boas. Bueno, Ernesto é o presidente da Asociación de Amigas e Amigos do Museo de Pontevedra e acaba de ser nomeado tamén presidente da Asociación de Amigos de Feciñáns. Se che parece, Ernesto, comezamos en Cambados. Como asumes a presidencia desta entidade? Pois dunha maneira un pouco accidental. A verdade é que eu viña colaborando con eles xa dende había uns anos, bueno, máis que nada na asistencia aos eventos que realizaban, a Semana Cultural, pero este ano propuxeronme como dar un paso máis alá na implicación e asumir esa presidencia da asociación. Para min é, vamos, un orgullo, unha honra poder pois, achegar algo máis, non? Sobre todo dende a visión de un pontevedrés que non é de Cambados, non? Un colectivo, unha asociación que xa ten unha traxectoria, que xa leva anos traballando, pero bueno, contanos un pouquiño cales son os seus obxectivos ou as liñas nas que traballa esta Asociación de Amigos de Feciñáns. Pois a Asociación de Amigas e Amigos de Feciñáns creouse hai 8 anos, especialmente pola familia e propietaria do Pazo, máis tamén por xente que non é da familia, como pode ser a historiadora e profesora local Maribel Iglesias Valdonedo. Foron eles os que iniciaron as actividades como de protección e divulgación do conxunto patrimonial de Feciñáns. Creouse a asociación un pouco coa idea de dar a coñecer tanto o Pazo no seu conxunto como as particularidades que ten, non? As súas obras de arte ou o entorno patrimonial para Cambados. Claro, un dos obxectivos é tamén a divulgación, non? Sobre todo concienciar da riqueza que hai dentro deses muros, dentro dese pazo, enorme pazo, con eses xardíns, non? De todo o que hai ali dentro e, sobre todo, pois eso, divulgar e dar a coñecer, porque non sei se a xente é consciente realmente dese tesouro que temos aquí no Salnés, que se cadra para moitos pasa xa, como está aí de sempre, pasa un pouco desapercibido, non? Bueno, isto soe pasar moito, non? Sempre valoramos máis o que temos fora, o que temos noutros lugares, e descoidamos bastante o que temos máis á beira. Efectivamente, hai moita xente de Cambados, incluso das vilas de redor, como pode ser Vila García, etc., que descoñecen que o Pazo contén estas obras de arte no seu interior e incluso que se pode visitar, que é algo que nos chama moito a atención. A xente sigue pensando que o Pazo é unha vivenda ou un edificio particular que está pechado, privado, e que non ten un uso público, e todo o contrario, leva xa dentro do 2012 sendo ben de interese cultural e, polo tanto, está aberto ao público. Podese visitar unha parte, agora falamos desas visitas, pero claro, é importante salientar eso, non? Que segue sendo unha propiedade, un espazo que está habitado, e máis se non me equivoco, é a mesma familia original do Pazo, non? É dicir, continúa habitado e continúa funcionando como tal, non? Efectivamente, foi a familia Valadares a que fundou o Pazo e son os descendentes da súa familia, non evidentemente en liña recta, porque durante 4 séculos sería complicado, pero sí é certo que os descendentes desa familia son os que posúen e aínda habitan o Pazo, sí. Bueno, pois se che parece falamos desas visitas que se pode visitar, que evidentemente hai unhas partes onde vive a familia que, lóxicamente, a súa vivenda
Fefeña non se poden visitar, pero outros moitos deses espazos sí se poden visitar. Coméntanos un pouquiño, ou incluso descríbenos, que podemos ver nesas visitas ao Pazo de Fefeñáns. Pois as visitas articúlanse dende o brazo principal do Pazo, como sabemos hai dous brazos, non? O Pazo fai un L, pois dende esa escaleira principal se pode acceder ao Pazo e aí se separa na primeira planta a parte privada, onde eles teñen os seus cuartos privados, do que se chama a enfilada. Esa parte non ten un pasillo como tal, polo tanto, hai unha serie de portas que están consecutivas en orde, entón vas pasando de sala en sala, non? Entón, pois desas escaleiras principais se pasa á sala amarela ou á sala da música, onde se conservan distintas partituras e elementos musicais, como tamén pode ser unha cítara que se conserva na casa. De aí se pasa a un salón que contén papel pintado francés, unha das primeiras series do papel pintado no século XIX. De aí se pasa a un pequeno corredor que divide unha cociña que tamén está en uso pola familia, e de aí pasamos xa directamente ao Salón da Torre. O salón, o comedor, é o máis grande da casa, e aí se distribúe xa un pouco a saída cara ao xardín ou o acceso a ese segundo corpo do Pazo, onde xa hai cuartos máis privados que tamén, de vez en cando se pode acceder con visitas guiadas puntualmente. Cantas visitas tiveches que facer para lembrarte de memoria de todos eses espazos que nos acabas de comentar, non? Unhas cantas. Mira, tamén se pode visitar o xardín, non? É unha parte tamén importante. Que podemos ver nese xardín? Podemos ver dous xardíns. Podemos ver un xardín, unha horta pequena, a Huerta do Pombal, que é como se chama na casa, que é precisamente ese xardín que está inmediato a todos estes salóns que acabamos de relatar, pero tamén hai un arco ponte que comunica coa horta grande, donde tamén hai outra serie de lugares axardinados e incluso un bosque autóctono que se conserva ali dende fai séculos, no centro de Cambados. Bueno, pois tomamos nota, estes son os ingredientes que se poden visitar nunha visita ao Pazo de Fefiñáns. Eu sei que hai moitos recursos, que hai moitísimo patrimonio, obxetos de moitísimo valor tamén dentro dese Pazo, pero sei que ti quedas con 3 de todo o que hai ali, que se pode falar longo e tendido de todo o que hai ali dentro, pero que ti quedas con 3. Se te parece, facemos unha descripción un poquinho deses 3 elementos que ti destacas de Fefiñáns. Se te parece, comezamos polas esculturas da fachada. As esculturas da fachada son moi interesantes porque entran un pouco dentro do misterio e a historia, non? Como dicía a historiadora Malibel Iglesias, que fixo un libro monográfico sobre o Pazo, facía propostas sobre si se podían identificar algunhas das caras, non? Entón, si é certo que a simple vista podemos ver que hai mulleres porque teñen peitos, hai persoal relixioso porque hai algún que ten elementos relixiosos, ou incluso militares, porque hai xente que ten armaduras, etc. Hai algúns que sí que se poden identificar ou polo menos aproximar a través de pinturas que se conservan nos grandes museos con personaxes da época, non? Como os fillos de Felipe II e outros. Pero, entra dentro un pouco desa proposta, en fin, de que cada un poida buscar ali o que máis lle apeteza. Segundo elemento a destacar, o retrato da Condesita de Bornos. Contanos. Juana Caamaño Pardo de Figueroa, chamada Condesita de Bornos polo seu matrimonio cos fillos do Conde de Bornos, foi a herdeira de todo ese patrimonio. O retrato a min me maravilla porque é un retrato nupcial, probablemente. Entón, claro, un retrato dunha nena como de uns 3 anos que se lle envía aos pais do Conde de Bornos para dicirlle, vas te casar con esta, non? Aquí, ano 2025, pode sonar un pouco extraño, pero en realidad é un cadro moi ben feito, que ten tamén o seu simbolismo, porque a nena porta unha pluma, ten unha baralla por ali, é moi curioso. E esta parte tamén, este cadro tamén se pode ver dentro da visita pública da que está aberto ao público. Efectivamente, sí, porque eses cadros, junto con outros retratos da familia, están no comedor. E tamén se pode visitar, porque xa nos acabas de comentar, o terceiro elemento que che gusta destacar, que é ese papel pintado francés traído a Fefiñáns a principios do século XIX, non? Contanos un pouquiño ou describe un pouquiño como é ese papel e por que fai que elementos fan tan singular? O papel pintado, a verdade é que é unha fascinación absoluta porque é unha das primeiras series traídas de Francia por Benito Pardo de Figueroa, alcumado o señorito de Fefiñáns, que foi un militar político tamén enviado a distintas embaixadas europeas e nunha destas viaxes recalou en París. Entón, en Francia, el mandalle ese papel pintado aos seus pais para que decoren a sala. As distintas imaxes que se poden ver na propia sala correspóndense con algo
titulado parecido a Las orillas del Bósforo, e describe como a viaxe de un príncipe indio, pois eso, a orillas do río Bósforo, non? Hai unha serie de paneis impresionantes con uns coloridos e unha feitura increíbles para Europa do momento. Bueno, pois xa están a ver vos traes, non estamos a falar dun patrimonio moi amplo, moi rico e tamén moi variado. Claro, agora pregunto, xa, traendo todo isto, este pazo á actualidade, o século XXI, como debe ser a convivencia de todo este conxunto, pois co resto de actividades, non? Co día a día de Cambados e logo tamén pois con eventos que poida haber arredor deste espazo monumental. Debe ser unha convivencia cordial. Dende logo, dende a Asociación de Amigos de Feciñáns, creemos que este é o único camiño, non? Para que subsista o patrimonio cultural que temos en Feciñáns se poida, efectivamente, compaxinar con actividades na propia praza. Falábamos moitas veces de que os concertos ou macroconcertos, non? Que é unha das actividades que se suelen organizar ali, son lesivos para o pazo, pero non só porque se instalen diante do pazo, non? E se impida ver o pazo, que digamos que é o menor dos males, senón porque as vibracións e os altos sonidos que isto produce, tanto na praza como no pazo, produce bueno, ese menoscabo, non? Sobre o patrimonio. Entón, entendemos que debe ser unha actividade bueno, unha actividade que permita convivir en armonía ambas escenas, non? O interior e o exterior. Claro, estamos agora pois de plena actualidade porque estamos en plena festa do Albariño, por exemplo, esta mesma noite na que estamos a emitir este Verán, temos ali un concerto de varios artistas de reggaetón. Claro, vos emitíades un comunicado hai unhas semanas poñendo en dúbida, non? Que aquel fose o espazo para facer este tipo de eventos, pero cal é a vosa postura? Non sei se tedes unha proposta alternativa plantexada ao Concello para decir, levade este tipo de actuacións a outros sitios e aquí, pois, parecenos axeitado facer outro tipo de propostas culturais de quizáis un formato máis reducido, non? Sí, a ver, aí hai varias alternativas. Nos o que propoñemos é que efectivamente estes macroconcertos se trasladen á zona do Pombal, non? Que parece máis a caída, sobre todo porque incluso o propio Concello de Cambados xa dixo, non? A raíz da celebración do Son do Mar, que lle parecía pois, un espazo acaído para ese tipo de celebracións, incluso na seguridade dos propios concertos, non? Que permitiría pechar o recinto, etc. A praza hai que recordar que non só ten arredor este patrimonio do que estamos falando, sino que por debaixo está a Oca. Son xunqueiras, é unha zona de desaugue de manantiais. Non é unha praza consistente, entón, meterlle moito peso en riba con moitas persoas e grandes estructuras tamén pode ser un menoscabo para a propia seguridade das persoas que acudan a estes eventos. Entón, nos propoñemos a sustitución destes macroconcertos por concertos de pequena escala, non? Pois, música de cámara, bandas xuvenís de música, ou que sei, orquestas, calquer outro tipo de actividade. Incluso propuxemos no seu momento que se celebren os actos que ten que desenvolver o capítulo Serenísimo do Albariño, en vez de facelo no patio de armas do Pazo, que se traslade á praza. Bueno, pois estaremos pendentes a ver se para vindeiras edicións pois dende o Concello pois escoitan as propostas que chegan dende esta Asociación de Amigos e Amigas de Feciñáns. Falamos tamén de actividades que impulsades dende este colectivo, dende esta asociación. Que tipo de iniciativas ven desenvolvendo nos últimos anos e cara onde queredes seguir nesta liña de propoñer actividades? Pois, dende o inicio da constitución da asociación, veuse facendo unha semana cultural, que máis ou menos se ven celebrando na primeira semana de xullo, e sempre xira alrededor da defensa do patrimonio, con unha temática concreta. Por exemplo, este ano xirou alrededor de Isaac Díaz Pardo, ao que se lle concedeu o Día das Artes Galegas, a defensa do patrimonio, non? En todas as súas facetas. Entón, todos os anos temos unha temática similar, e a idea é que durante unha semana se poidan disfrutar de conferencias, encontros, mesas redondas e incluso concertos de música tradicional ou música de cámara. E ahora que falabas de Isaac Díaz Pardo, tedes unha exposición en marcha disponible xa en Cambados, Isaac Díaz Pardo, Luz e Compromiso. Podémola visitar xa, ademais, ata finais do mes de outubro, así que temos tempo dabondo para chegarnos a coñecer esta exposición no Museo Cabanillas de Cambados. Contanos un pouquiño que podemos atopar nesta mostra. Pois esta mostra é unha maravilla que a profesora Maca Arca, que tamén é asociada da nosa entidade, propuxo facer e incardinar dentro da programación da Semana Cultural deste ano, e ali podense ver 15 paneis con pois, todo tipo de informacións sobre vida, obra e compromiso de Isaac Díaz Pardo coa sociedade galega e co patrimonio do país, claro.
Bueno, pois falamos xa abondo do Pazo de Fefiñáns. Poderíamos seguir moitos minutos aquí con Ernesto conversando sobre esta xoia, pero que claro, temos que falar doutra xoia que temos tamén aquí na provincia de Pontevedra, como é o Museo de Pontevedra, porque Ernesto, como lles comentaba ao comezo da entrevista, tamén é o presidente da Asociación de Amigos e Amigas do Museo de Pontevedra. Neste caso xa levas uns cantos aniños aí na presidencia deste colectivo, pero bueno, contanos un pouquiño como foi o traballo, un pouquiño un balance desta andaina á fronte deste colectivo. Pois coller a presidencia deste colectivo foi unha responsabilidade porque compra recordar que vimos, claro, de ser presididos por xente da talla de Valentín Paz Andrade. Quero dicir que, claro, históricamente non, facer balance é complexo. Non obstante, bueno, eu síntome moi afortunado de formar parte da entidade a maiores de poder presidila, porque ao final a nosa proposta, a nosa misión como entidade é a de axudar, non, en todas as súas facetas ao propio Museo de Pontevedra, tanto para completar as súas coleccións como a hora da investigación ou a difusión dos resultados desa investigación. Entón, bueno, facemos a labor da que, en fin, podemos dispoñer sen ter medios e sen ter persoal dedicado exclusivamente a isto, pero estamos moi orgullosos de poder desempeñar esta labor. Bueno, se decíaste agora, non? A investigación, a parte fundamental desta asociación de amigas e amigos do Museo de Pontevedra. Contanos un poquinho como se desenvolven eses traballos de investigación ou alrededor de que proxectos poñedes o foco. Pois o que fixemos dende o principio foi crear seccións concretas, non? De traballo, para que efectivamente os asociados se poidan distribuir en función dos temas que máis lle interesen ou máis lle beneficien e poidan aportar o seu valor de traballo alrededor dos temas que conxuntamente se propoñan. Por exemplo, un dos temas que nos levamos a cabo foi a consecución xa agora real do BIC para o Pazo de Lourizán. Entón, a través da sección de Patrimonio e Bens Culturais, pois nos propuxemos facer un estudo en profundidade sobre este pazo. Este é un exemplo de temáticas que imos sacando puntualmente para poder ir traballando e cos propios fondos do museo poder levar a cabo pois proxectos concretos, como foi neste caso da consecución do BIC. Estamos a falar de investigacións que non se fan nin unha semana nin un mes, en moitísimos casos serán anos e anos de traballo, de procura de información, de andar buceando nos arquivos na procura deste dato que fai falta, pero logo, unha vez que se chega pois ao remate de toda esa investigación, onde se poden consultar esas conclusións ou eses estudos? Eses estudos están publicados tanto na página web da propia Asociación de Amigos do Museo, en amupo.gal, ou ben na propia biblioteca do museo, porque sempre entregamos exemplares en papel para consulta pública. Entón, ali ou en calquera outra biblioteca ou museo da rede de museos de Galicia se podrán consultar estas publicacións. Claro, pero pregunto pola divulgación, porque claro, sempre dar a coñecer o que se fai é moi difícil, nunca se chega, por moito que un poña empeño, todo empeño do mundo, nunca se chega a conseguir, non, chegar a todo ese público que lle podería interesar esta cuestión. Supoño que tamén, falando dun museo cunha historia como ten o Museo de Pontevedra, ese obxectivo de chegar ao público, de divulgar todo isto é unha misión moi complicada, non? É moi complicado. Nós temos que dicir que o Museo de Pontevedra conta cun gabinete didáctico, un gabinete de educación que é impresionante, cun persoal dunha calidade brillante, entón, bueno, eles fan tamén moitísimo traballo de divulgación. É certo que iso nos vimos un pouco a completar ata, digamos, ata onde eles non chegan, por dicirlo de alguna maneira, non? De todos modos, bueno, efectivamente, é complicado. Nos tiramos, como todo o mundo, pois de redes sociais, de publicacións ou da propia prensa para poder divulgar o traballo que facemos. Intentamos facelo o mellor posible, pero sempre é imposible chegar a todos os públicos obxectivos, claro. Bueno, pois aí estamos tamén na obra social do Verán Verán, pois tamén axudando a divulgar aos amigos e amigas do Museo de Pontevedra, un conxunto museístico impresionante que temos aquí na nosa provincia, pero estou seguro que incluso moitos veciños da propia cidade, pois quizáis nunca entraron no museo porque pensan que, bueno, que aquelo pois que non vai con eles ou que non van a topar nada que lles poida resultar de interese, pero claro, con todo o que hai ali dentro, ti que lles dirías a eses veciños, non só de Pontevedra, sino do resto de Galicia, que nos están a ver a través das distintas televisións colaboradoras, pois que lles dirías para que se acheguen a coñecer o Museo de Pontevedra? Pois diríalles que veñan, que o Museo de Pontevedra ten, lonxe do que se poida pensar, unha das mellores coleccións de epigrafía romana. Hai unha colección de miliarios que fatídicamente non se pode visitar, pero que a conservamos ali, de momento,
que se pode, vamos, que é a mellor colección de miliarios e arras conmemorativas romanas de toda o noroeste peninsular, que hai unha colección de platería civil labrada non relixiosa, que é a maior colección tamén que existe no Estado español. Temos lenzos e outras obras de arte cedidas polo Museo do Prado, no que se chama o Prado Disperso, e somos a maior institución fora do Museo do Prado que alberga a obra do Prado. Entón, hai un sinfín de posibilidades para, en todas as súas facetas, pintura, escultura, grabado, incluso moeda, é dicir, hai de todo, e seguro que lles vai a gustar esta visita. E agora que estamos no Castelao, que podemos atopar de Castelao no museo? Bueno, todo. Hai dúas salas concretamente, coa maior colección dunha institución museística da obra de Castelao, fora, non de mans privadas, que tamén existe, e ali se conserva de todo, dende o seu primeiro dibuixo, cando dibuixaba para revistas como Vida Gallega, ata os cadros de cegos pintados para o balneario de Mondariz, que son propiedade da Real Academia Galega, ou recentemente instalado o álbum Nos, a edición original que se atopou precisamente pola que hoxe é a nosa directora Ángeles Tilbe, nunha casa ali moi próxima en Pontevedra. Ali podes atopar Castelao de todo. Bueno, pues estamos a falar do Museo de Pontevedra, unha institución que se fundou no ano 1927, polo tanto ten case un século de historia ao servizo do pobo galego. Claro, 100 anos, son moitos anos. Como vedes dende a Asociación de Amigas e Amigos a evolución do museo? Se soubo adaptar a este século XXI, a este ano 2025? A ver, entendemos que sí que se soubo adaptar. É certo que o museo sufriu, vamos a decirlo así, distintas etapas. Houve unha etapa bastante agresiva no ano 2012, máis ou menos, na etapa do presidente Louzán, na que se suprimiu a autonomía xurídica do museo en favor da Deputación Provincial, e isto trouxo unha serie de beneficios e unha serie de problemas. Eses beneficios están aí, os problemas seguimos acarreando. Entón, o museo fai todo o que pode co persoal que ten. Cada vez é certo que as plantillas se reforzan máis, polo tanto, seguimos tendo xente que poida levar a cabo esa labor, tanto de conservación como de, en fin, calquera dos recursos que precisa o museo. Pero sí é certo que fai falta máis divulgación, máis investigación e, sobre todo, máis servizo público. Entendemos, como xa lle reclamábamos no seu momento á Deputación Provincial, que a sala de investigación debería estar aberta, debería fomentarse a investigación de xente externa ao museo, no propio museo, precisamente pola riqueza dos seus fondos, e que iso tamén nos axudaría un pouco como a pescadiña, que se morde o rabo, a facer todo un pouco mellor, tanto desde esa investigación ata a divulgación dos resultados. Bueno, pois feita esa reivindicación, aí queda esa reivindicación tamén da Asociación de Amigas e Amigos do Museo de Pontevedra. Estamos a falar tamén, así todo, dun museo que é moi activo, moi dinámico, que sempre está propoñendo cousas novas, traendo novas exposicións, e agora tamén estamos metidos de cheos na Bienal, que volveu a Bienal ao museo e a cidade de Pontevedra. Dende o voso colectivo, bueno, pois como valorades este regreso da Bienal, se non lembro mal, 15 anos despois, e que supón para o museo e para o conxunto da cidade? A Bienal, dende o seu inicio, foi un encontro, un certame artístico importantísimo, tanto a nivel provincial, logo xa regional, logo xa nacional e internacional. Este ano volve, despois, efectivamente, de 15 anos sin estar presente, e creemos que é moi importante, tanto para o propio museo como para a cidade de Pontevedra. As posibilidades de exposición e de traballo conxunto con artistas de todo o mundo danos unha plataforma única na divulgación artística. Con todo, as cousas boas non van sin as cousas malas, polo tanto, claro, o noso colectivo é un pouco crítico con como pode afectar económicamente, debido ao alto custo que tivo a Bienal, ao propio museo, non temos claro que todo se vai a manter como até agora e que nada vai a afectar. Entón, bueno, estamos aí un pouco vixiantes para que nada nos afecte, claro, como institución. Bueno, pois aí quedamos con esa Bienal que nos propoñen, tamén con esa visita obrigada ao Museo de Pontevedra, tamén a parte que se pode visitar do Pazo de Fefiñáns. Ernesto Vázquez Rey, foi un placer terte hoxe aquí connosco no Verán Verán e coñecer da túa man un pouquiño mellor estas dúas xoias, como dicía ao comezo da entrevista, dúas xoias que temos aquí na nosa contorna. Se te parece, rematamos brindando con Martín Kodax, pois, evidentemente, por unha banda polo Pazo de Fefiñáns e pola outra polo Museo de Pontevedra. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.
Aquí seguimos no Verán Verán, imos agora ata Meaño, ata a Festa dos Muiños, un evento que serviu para poñer en valor este recurso patrimonial tan noso. Máis de 300 comensais deronse cita nesta xornada, ateigada de comida a esgalla, tamén numerosos sorteos e, por suposto, moitísima animación musical. Moi boas, Dani, e moi boas, amigos de Verán Verán. Nos estamos aquí en Meaño, desfrutando da Festa dos Muiños. E o ambiente xa se empeza a sentir, así que vamos a ver que nos atopamos. Los besos de mi boca. Hay que disfrutar de esta fiesta, porque esto que se lo merece, ¿sabes? Merece el sacrificio de venir a estar aquí, comiendo y pasando un día aquí con toda esta gente, ¿sabes? É a primeira vez por aquí? A miña sí. A tú sí? E quen te trouxo? Que... Aí, miña irmán máis aquela, as dúas. A irmán máis a comadre son os culpables. Non se entiende demasiada festa por aquí, que trouxeron máis ambiente. Elas xa viñeron 3 anos. Entón meteron no corpo e nós viñamos. E ti tendrás que vir po ano tamén? Temos pensado. Ela tamén, que ela é o primeiro ano. Sí. A min trouxemela. Eu son de Marín, así que... Teño derechos a propósito porque me trouxo ela. Ai, me encantou. Me encanta este sitio, sí. Xa comestes todo o pulpo, que non vexo nadiña, só vexo os platos así pouco manchados. 3 platos de pulpo comemos. Me vas a extrañar, pues lo que Nós estamos afiliados. Aí esta festa, mas a festa da Brega, estamos afiliados. Así me gusta, ides a todos os sitios, así da justo. Eu son de Meaño. É a primeira vez que ven por aquí? Ai, non. Non, viñeches a todas? A todas, cantas hai. Entonces as expectativas por aquí están altas, non? Naturalmente. E ben sola ou ben acompañada? Eu acompañada, non ves co compañeiro. Ai, que guapo. Perfectamente bien, la comida está fabulosa. Comimos aquí un pulpo que estamos todos llenos. Este non hai que no paje, Este non hai que no paje, De entrante vamos a poñer empanada de de atún e máis de bacalao. E despois nada, continuaremos co pulpo e pasaremos ao terminar 3 voltas de pulpo, que lle repetiremos 3 veces, e despois pondremos a carne ao caldeiro. Postres tamén hai bica, hai tarta de mazán de postre e helado. Hay que disfrutar. Hay que uno puede disfrutar todo lo que quiera aunque no lleve dinero. Que tal a comida por aquí? Todo moi ben, moi bo ambiente, boa comida, boa temperatura. Que tocou algún sorteo por esta mesa? Pois sí, 2 cousas. En serio? 2 entradas, 2 regalos. Veña a falar contigo porque veixo que che tocou algo no sorteo que está a suceder agora. Tocoume viño, filla. Sí, e valo beber ti? No, eu axudo. Me vou beber todo. Eu agora non podo porque son conductora, non se pode beber. Así me gusta. Temos que repartilo. Eu tería cuidado todos da mesa que hoxe... Bueno, tende cuidado que eu teño mando hoxe. De todas nuestras aventuras. A botar os bailes, a alegrarnos, tocamos as palmas. Hoxe viñamos aquí aos Muiños de Lores e andamos por todo Galicia facendo fusións e recopilación de cancións tradicionales e así a iso nos dedicamos. E que expectativas tedes para o día de hoxe? Contade un pouco. Bueno, hoxe vai ser festa rachada, porque aquí a xente está cunha enerxía que está brutal, entonces. Como din os da nosa banda, están as lembranzas e os lembranzos. E estamos xa preparados para dar o máximo e pasarlo super ben. Un saúdo de parte das lembranzas para Verán Verán. Bicos. Bueno, somos o teu Prisma, vimos desde o Jorobe, vímoslo pasar ben todos os anos aquí aos Muiños, porque a verdade é que levamos vindo aquí cantos anos, hermano? Moitos anos xa, non sei se 5, se 6, se 7... Veña de atrapar por aquí, que tal estás a pasar? Moi ben, de maravilla, genial este ano. Como se repetimos todos os anos. Sí, moitísimos. Que tal estás pasando? Moi ben. É que está aquí animada. Bueno, intentámoslo, a tarde o merece. E agora estamos en Moraña, calor non puido co público fiel á festa do Carneiro Espeto.
Milleiros de persoas achegáronse ata a Carballeira de Santa Lucía para degustar este prato na edición número 56 da súa festa. A cita declarada de interese turístico galego volveu esgotar todos os lotes que se puxeran á venda a un prezo de 400 euros pensados para 20 comensais. Ademais dunha peza desta carne de ata 14 kilos, os packs incluían unha empanada de zorza, outra de bacallau, bolos de pan, botellas de viño e augas, salsa pro asado, café e augardente. E se a parte gastronómica foi todo un éxito, non o foi menos a musical. A sobremesa estivo amenizada pola charanga Os Encerellados e un concerto do grupo de Vacas. En canto a verbena, correu a cargo da orquestra Panorama. Así de animados falaban para Canal Rías Baixas algúns dos asistentes a este evento. A peña que hai aquí en Moraña e, bueno, estamos aquí con eles comendo este ano a ver qué tal. Yo soy nativo de aquí, lo que pasa es que vivo en Madrid hace muchos años y me gusta venir todos los años a la Festa de Carneiro, claro, que es lo nuestro. Pues mira, yo vengo de Italia directamente para ver el Carneiros. Fernando, from Estados Unidos. Vivo en Cangas, en Vigo. Vivo en Cangas, en Vigo aquí now. But de Estados Unidos. Estados Unidos. Sí. ¿Y el tatu? El tatu es el asado. Todos os anos son eu, levamos vindo aquí, eu que sei, eu levo vindo aquí desde hai 30 anos, polo menos. De maravilla. Aquí a sombriña. Aquí a sombra, aquí Moraña, levamos todos os anos vindo aquí, unha mesa de 20. Boa comida, boa compañía. Bueno, o carneiro estupendo. A nosa seguinte convidada ten un paraíso dentro dun paraíso, un espazo dedicado ás artes e á creatividade na illa de Arousa. Andrea Fernández Plata, que tal? Moi boas. Hola, boas tardes. Benvida ao Verán Verán, xe dicía, un paraíso dentro dun paraíso como é a illa de Arousa. Ti és escritora, ilustradora e ademais responsable dese proxecto, dese pequeno paraíso que se chama La Platanera, pero se che parece, comezamos polo máis inmediato, coa túa primeira novela que teño aquí, Jarroa. Case que comezamos polo título. Contanos que é Jarroa ou que se esconde detrás desta palabra de Jarroa. Pois, como boa arousana, non? Ali falamos con geada, con seseo, e Jarroa é unha palabra que empregan moitos mariñeiros para falar dunha brisa fresca que o meu padriño lle chama o vento do cascarro, o vento do alto, que suele chegar cando está rematando o verán. E entón, como o libro ten moito da morte, como comezo de outra cousa, non, de outra etapa, o comezo da vida e despois dos elementos naturais, pois Jarroa tiña que estar aí como abrazando a historia. Claro, porque xa nos decías, non, un vento na illa de Arousa, que aparte sempre peta moito o vento, porque dentro deste libro a illa de Arousa está moi presente. Ata que punto, non, este municipio onde naceu a túa familia, onde estivo asentada a túa familia de sempre, ata que punto foi crucial na inspiración para esta novela? Bueno, eu sempre digo que isto é un conjuro e tamén é un canto de amor á terra. Ou seja, eu levo estudiei fora, pero despois voltei. Para min o territorio, a illa en sí, a nivel cultural, a nivel gastronómico, de lembranzas, de paisaxe, é super importante na miña vida, no meu traballo e nesta historia. Entón, a pesar de ter unha ponte que ten 40 anos, que cumpliu este ano 40 anos, como a min, seguimos vivindo de outro xeito, como que as cousas pasan diferente. Entón, para min era moi importante como manter esa illa con vida. Neste caso tamén xa nos estás contando, non, a paisaxe que tamén forma parte esencial desta publicación. Non sei se incluso ata o punto de ser case como unha personaxe máis dentro da novela. Sí, tanto a illa como a paisaxe o tempo, os trato como elementos, os personifico, porque de feito cambian a forma que temos de relacionarnos entre nós e nas nosas vidas, non? O sea, a vida da miña familia está suxeita ás mareas, todo o ritmo da illa vai un pouco en favor do mar, entón, cando fai temporal non pode sair. Antigamente quedábanse illados. De feito, hoxe en día vemos no continente, non, que lle chamamos, vemos luz e nos na illa non temos cando hai temporais, non? Entón, como que os elementos naturais condicionan moito da nosa forma de ser, de sentir e de camiñar no día a día.
dende o punto de vista da inspiración ou dende a creatividade, claro, estamos a falar dun lugar pequeniño, porque son 7 kilómetros cadrados a Illa de Arousa, infinidade de paisaxes e de momentos, non, que podemos vivir na Illa de Arousa nos seus distintos recunchos, pero claro, ao ser un lugar tan limitado, non sei se iso quizáis axuda ou contribúe aínda máis a fomentar a inspiración, a buscar a inspiración nas pequenas cousas, nos detalles, non, do día a día, quizáis. Eu creo que é como un proceso natural, non? Cando eres pequeno sempre queres marchar, e despois hai esta historia que se nos conta, que tamén crearon que o mellor está fora, ou canto máis lonxe, como unha ecuación extraña que ninguén che ensina, pero parece que está, non? Como canto máis distancia, hai máis cousas por ver, e de repente marchas fora, como foi no meu caso, como tantas, non? Que non encontramos ese paraíso que nos prometían, non? Estudamos a carreira, fixemos moitas cousas, e tivemos que voltar ao territorio, entón, eu sempre quixen a illa, é verdad que nun momento quixen marchar, pero que ten vivir nun territorio tan pequeniño que se esgota tan pronto que aprendes a ver, que o que é a literatura para min, unha forma de ver de estar no mundo. Entón, o Con está ali, a Laxe está ali, a Villeira está ali, pero eu sempre a vexo diferente, porque aprendín a, precisamente por ter tan pouco, imaginar. Entón, para min é unha sorte. E agora, sobre todo, aprecio como adulta, aprecio moito máis. Claro, incluso o mesmo Con en distintos momentos do día, non é o mesmo ir ao amencer que o solpor, é unha forma tamén de inspirarte tamén de distintos xeitos, non? Eu sigo, hai unha frase que me gusta moito que intento como aplicar sempre, non, na miña forma de estar, que mirar as cousas como se as acabaras de ver, que é un pouco que tiñamos na infancia, non, esa sorpresa constante. A min a illa regaloume eso. Falamos tamén dun retrato ao teu xeito tamén da xente da Arousa, non? Da xente da illa, e un poquinho pois ese sentimento e ese arraigo que sodes da illa tedes pola illa, e o que nos comentabas ti agora, non? Aquela xente que sae sempre pensa en volver, non? É dicir, por moito que marches e que te asentes noutro sitio, incluso ainda que a túa vida, non? Pois cambies ou encontres parella noutro lugar ou marches ou tal, sempre está na mente, non? De todos os arousanos volver, aínda que, como nos contaste aquí, aínda que sexa tamén cos pés por diante, non? É dicir, o obxectivo é sempre volver ao lugar de orixe, non? Non sei, nesta novela un pouco como se fai ese retrato dese sentimento que tedes os da Arousa. Claro, que é curiosa parte a historia que comeza ca excusa de voltar para ir a un enterro, non? Que isto foi verdad, unha prima da miña nai que xa prácticamente fixera a súa vida en Madrid, cando morreu, ela deixou constancia á súa familia que ela quería enterrarse na illa. E pareceume tan incrível porque os seus fillos xa son madrileños, a súa parella dali, ten a vida formada ali, pero ela volveu. Entón, os seus fillos siguen en Madrid e ela está enterrada na illa. Pareceume tan fermoso, tan incrível, non? Que despois de tantos anos que ten a illa, non? Que eu creo que precisamente iso, que o tema de estar tan illados durante tantos anos, estar tan pequena, fixo que a vida se fixera en comunidade, que é unha cousa vital hoxe en día, non? Eu enterrín os meus avós, velámonos na casa, a veciña facíanos de comer, estaban as portas abertas, coidábamonos. Hoxe en día síguese sentindo eso, non? Podo contar cos meus veciños, é distinto, non? Dende a ponte, dende o turismo que se empeza a levar, bueno, non como bo xeito, pero sigue estando ese sentimento de comunidade, que é o que eu creo que fai que a xente quera voltar. Algo que se perdeu prácticamente no resto de Galicia, a excepción de contadas ocasións, non? É dicir, algo que sí que mantedes na illa, non? Mira, de feito, cando marchei a estudiar a Madrid, lembrome que entraba no metro e dicía, buenos días. Ninguén me contestaba, decía a miña nai. Aquí non me contesta ninguén, é rarísimo para min cruzarme con alguén e non dicir bons días, non? Entón, eso que é moi sinxelo, pero que na illa mantense, non? De tratar as persoas e mirar a cara e, bueno, sin romantizar, que os povos tamén é unha vida complicada, a súa parte boa e a súa parte mala, en todos os lugares se cocen favos, non? Que se soe decir. Mira, Jarroa, esta novela serve tamén un poquinho para retratar as mulleres da illa, as do pasado e as do presente. Contanos un poquinho como é ese retrato que ti debuxas nesta novela. Pois quería facer unha homenaxe a esas historias pequeniñas que non se suelen contar. Digo na novela, no, que as mulleres fan de pegamento dun pobo, e en realidade que é así, non? A min curaronme as mulleres da miña familia, as que me ensinaron a falar, a nombrar o mundo, foron elas. Eu quería contar no texto historias que eu coñecín para honrar, e tamén hai cadáveres exquisitos de mulleres da illa e mulleres inventadas, porque a xente me pregunta, quen é Elfinia? Digo, bueno, Elfinia non existe, pero podería existir, non? Entón hai como un cadáver exquisito inspirado de mulleres que están no cotián.
E todo isto, ademais, mesturado cun punto, digamos, esotérico, un pouco de maxia, tamén quizáis algo de lendas. Como encaixas todo iso na narración? E que é unha cousa que vexo que cosarnos, non? Que se está intentando facer con esa terra tan rica que temos, de convertir en souvenir, non? E o folclore galego, este de licor café e as bruxas. E dá un pouco de rabia, porque aparte, de feito, eu vivín todo isto que conto no libro, do mal do aire, a fumarme cos meus avós despois de ir a un enterro, non silbar de noite porque chamas o trasnos, o dicía a miña avó, que ela dixo que o veu. Entón eu criei-me nesas historias, entón quería rescatalas porque me parece que independentemente de que creas ou non, o que sí que facía era que unha muller entrara na túa casa para coidarte, e a esa comunidade. A excusa dos rituais era unha comunidade, e estar máis na terra e coñecer tamén as ervas e as propiedades que tiñamos no pobo. Entón, iso parece moi importante, independentemente de que creas no trasno ou non, eu cureime, e non me estaba a curar o médico, entón, cureime con este ritual que me fixeron, co panadeiro da illa, que sigue vivo, con as ervas que me lavaban, bueno, todo iso pasou de verdad. Todo iso que formaba parte, non, de todo o pobo galego, non, e que, bueno, que na maioría dos sitios pois que sí que se está perdendo, pero que se recollen, por exemplo, nesta novela, que é a túa primeira novela. Contame un pouquiño como foi dar ese paso, ese proceso creativo, porque ademais, segundo teño entendido, comezaches a escribir ou comezar a ler. Contame. Que isto sobre miña nai sempre me di, pero parece que non lías antes. A ver, sabía ler, lía os libros que se mandaban, non? Sí. Na escola, obligatorios. Gustábame ler, pero facía outras cousas, a fotografía, bueno, estaba noutros ámbitos. Pero sí que descubrín a Sabina Urraca, que é a miña editora, a Andrea Abreu, que é unha escritora tamén illense, pero canaria. Encantoume a súa forma de contar, a das dúas, e como que abriu algo que xa estaba dentro, non? Eu levo moitos anos traballando cos elementos da illa, pero a nivel plástico, quizáis, non? Eu pensaba, son escritora de novo, pero realmente eu creo que levo contando historias moitos anos, ou seja, as primeiras escritoras son as nosas nais e avós que nos contan contos, non? A oralidade que hai no pobo, entón todo eso é tamén escribir, non somente coller un papel e contar unha historia, por exemplo, como fago, non? Debuxando nun folio en blanco, tes que resolver unha historia nunha soa carilla, entón eso narrar, se eso non escribir, non? Entón como que levaba, despois como que fun atando, non? E transmitindo a linguaxe máis plástica o que é a escrita, e xurdiu moi natural, estaba aí, como que Sabina destapou unha parte e me deu a oportunidade de poder contar esta historia tan importante para min. Esta novela chega despois de bastantes anos nos que ti xa traballas como ilustradora, que non deixa de ser, como nos estás contando, outro xeito, non, de contar as historias. Como é, pois, ese inicio no mundo da ilustración e como é ese momento no que se produce ese cambio, non? Pasar de contar historias a través da arte plástica, da ilustración, á escrita. Pois, cando fun a estudiar a Madrid, fixen comunicación audiovisual, eu quería facer belas artes, e cando rematei dixen, faltame algo, aquí faltame algo. E teña ganas de volver á terra, de deixar a cidade. Tamén un pouco obligada pola situación socioeconómica que había, que era a crisis do ladrillo, bueno, de crisis en crisis. Entón, volvín a Betanzos, que é un lugar maravilloso, unha illa, prácticamente tamén, polo Mendo, polo Mandeo, exacto. E ali está a Fundación CIEC, que é o Centro Internacional da Estampa Contemporánea. E ali paseime 8 horas ao día debuxando en pedra, en madeira, aprendi todas as técnicas e despois dixen, eu o que quero é contar historias. Que axuda da miña nai, o alborio dos meus avós, que na illa dicimos alborio, alpendre, galpón, construín o meu taller, empecé a contar historias. E así como foi evolucionando nestes 13 anos de taller, e despois eso, fai 2 anos que descubrín a Sabina Urraca, que editaba o libro de Panza de Burro, e inspiroume tanto que me deu ganas de contar historias. Entón, coñecina ela online, apunteime a un curso de 5 días con máis xente, e ao rematar me dixo que creía que tiña unha voz propia e que lle gustaría moito lerme no futuro se escribía algo máis grande. Un ano despois, mandelle a historia que tiña e me dixo, quero publicarche. E foi así como nunca foi nada do resto, foi super doado, a verdade. Bueno, pois agora que citabas ese taller, ese espazo que tiñas na illa, non? En primeiro momento para traballar ti, pero claro, ese proxecto foi evolucionando ata converterse no que hoxe é La Platanera, un espazo creativo aberto pois a diferentes artes e a diferentes formas de pensar tamén a arte. Contanos un pouquiño como foi poñer en marcha todo iso, é dicir,
teño este proxecto, quero que sexa na Illa de Arousa, estou segura de que vai chegar a bo porto. Pois La Platanera é un espazo que é unha casa, e tamén unha casa, eu quería que fose un fogar, quería rescatar a casa dos meus avós, que non morrera, porque ali foi onde nacín, onde toda a familia como que se criou. Era moi importante para mí, unha casa mariñeira dos anos 70, no barrio dos Castriños, que de feito ti chegas ali e ti non sabes que a Platanera é unha casa como tal, cas súas baldosas, con degradado, así moi, con este punto hortera, pero tamén fermoso, no? dos 70, dos mariñeiros. Dentro da casa accédese ao fallado, hai unha parte do taller, e despois no xardín está o alborio, que é onde naceu. A miña nai, cando voltei a Galicia, deu unha sorpresa de botarlle paredes ao alborio, que só tiña ladrillo e uralita, e aí comecei a dar clases pouco a pouco, a invitar a xente de fora, tamén outros maestros, e foi crecendo pouco a pouco. E que tipo de artistas se chegan ata a Platanera? Pois, eu sempre, no tema de, no momento de asistir a un taller, eu sempre digo que non está pensado para xente de Belas Artes ni para xente que sexe artista, non? Eu mesma non fixen Belas Artes, a min gusta máis xente que queira probar e atreverse, entón, veñen, sobre todo mulleres, que son as que máis se suelen atrever, de todas as idades. En moitas disciplinas, sobre todo de creatividade, que a muller aí está a cabeza. Sí, está aberta a todo o mundo, pero veñen sobre todo mulleres, pois dende os nenos do colegio da illa, de 5 aniños, 6 aniños, ou 7, ata mulleres de 80 anos, de todos os puntos da península, de Galicia sempre veñen, estou moi feliz por iso, pero tamén de fora, de España incluso. Despois, de artistas, gustame contar moito con artesáns, tamén mulleres as que non se lles deu tanta visibilidade, non? Desde cesteiras, xolleiras, ilustradoras, xente do cine, bueno, moitísima xente diferente. E toda a xente que vai pasando por ali, non sei, que é o que máis valora. Eu buscando un poquinho de información, valoraría tres cousas, a ver que me diste, pero eu valoraría o espazo, non, polo que nos estás contando, non, esa casa mariñeira, esa historia que hai detrás, non, dese espazo. Por outra, o ritmo pausado, que eu creo que tamén se transmite, non, dentro deste proxecto e cando vas ali a facer algo. E por outro, non sei, ti nos dirás, tamén o silencio, que me dá a sensación que se pode respirar ali dentro. Totalmente, de feito, que estamos tan acostumbrados a ter que producir e facer cousas, non? Que cando te das un espacio, un momentiño para ti, para parar, é increíble o que podes facer en 4 horas de taller, simplemente. Xa non fai falta quedarse na illa, facer unha residencia, simplemente que un par de horas é unha pasada o que desconecta a xente. É increíble, e poder facer algo cas túas mans, non? Recordar como é traballar co corpo para parar un pouquiño o pensamento, que estamos sempre como buscando e parar. Contanos un pouquiño, para que a xente entenda un pouquiño, que tipo de actividades non se desenvolven dentro deste espazo creativo, porque claro, estamos a falar dun espazo creativo, de que ali vai a xente a facer cosas, pero claro, igual a xente di, pero que fan realmente, non? Que tipo de actividades proposti que vai a facer ali a xente? Sí, pois as principais son dende serigrafía para estampar textil, para contar historias en cerámica, estampamos en cerámica, textil, papel, cianotipia, que é unha técnica fotográfica do século XIX, que só precisas o sol, auga e unhas sales fotosensibles, o sea, elementos naturais, escrita tamén, fotografía, todo o tema, tanto de traballar cas mans, como a parte máis plástica e de construir historias ca narrativa. E para que a xente tamén o poida entender, non, eses retiros artísticos, como se enfocas, non? A xente cando chega ali, que vai facer ou con que se vai a topar? Pois eu, como amante da miña illa, quería tamén, non solamente, non, facer eu a miña produción, as miñas pezas e vendelas, sino que quería compartir eso que a mí me fixo tan feliz e me deu unha opción de vida, non, como grabado, e despois tamén compartir a miña illa para que a xente viñera en grupos moi pequeniños e tamén valorar o lugar e deixar unha pegada boa no sitio, non? Contar con sitios locais para a comida, para todo, non? Entón, os retiros de verán que levo, mira, co taller levo 13 anos e cos retiros de verán levo 10 anos. E son como unha burbulla de 4 días nos que invito a unha profe de yoga, ven unha chef galega a cociñarnos todas as comidas e eu encárgome da parte creativa.
contar historias, vamos ao Parque Natural de Carreirón, escribimos ali ao aire libre, vemos o sol por... Bueno, é unha convivencia artística fermosísima e non fai falla saber nada de ningunha das técnicas. E nestes retiros artísticos, non sei a xente si vai buscando, supoño que as dúas cosas, non? Por unha parte, illarse, nunca mellor dito, en sí mesmo, non? Mirar cara dentro de un mesmo, pero tamén ao mesmo tempo crear un pequeno grupo. Supoño que se poden combinar e que son factibles vivir estas dúas experiencias dentro da mesma fin de semana ou dentro deses 4 días, non? Estar illado en ti mesmo e ao mesmo tempo compartir co grupo, non? Sí, e de feito créanse como incluso amizades fermosísimas. Eu, alumnas que pasaron polos retiros, convertiros en amigas e, por exemplo, os bancos do meu taller encargueillos a un alumno que traballaba a madeira e que coñecín nun dos retiros. A miña web a programou unha rapaza que foi diseñadora que veu os meus retiros e así toda unha serie de, non, como de cadena en unha rede fermosísima, non? E despois, por exemplo, acaba de estar unha muller valenciana que era a primeira vez que se daba tempo para ela, porque tuvo 2 fillas e non tivo tempo para poder escribir. En 4 días estivo rematando a súa primeira novela e se iba super agradecida, non? Compartíamos momentos, pero despois ela subía ao fallado e estaba sola escribindo. Entón había estas 2 partes, non? De compartir e de illarse. Bueno, para aquelas persoas que igual digan, bueno, quizáis o retiro artístico e tanta cousa, tanta intensidade, igual non é o meu, vou comezar cunha fin de semana, non? Porque tamén hai opcións de fin de semana, de estar ali contigo tamén unha fin de semana. Nese caso, que propostas desenvolvedes nestas experiencias de 2 días? Pois, fixen como uns packs para 2 que suelen vir tanto amigas como parellas, como nai e filla, ou sea, para 2 persoas, non? Non que podes vir tanto de venres a sábado como de venres a domingo. E hai unha intercalación de paseos pola illa, serigrafía textil, serigrafía cerámica, cianotipia, podese combinar. E despois tamén non fai falta quedar a dormir, ti podes vir un día e botar unha mañá comigo. Aseguroche que 4 horas dan pa moito, na illa dan pa moito. Mira, queria te preguntar un poquinho por como ti ves a xente, un poquinho como chega e como marcha, non? Porque claro, supoño que ti eso transmitencho de palabra, pero tamén se cadra incluso ata na propia expresión da cara, non? Si, non, increíble, o sea, incluso xente que ven arrastrada, de feito este verán, veu unha familia aos retiros, e o home, que non suelen vir moitos, pero veu un home que o último día dixo que estaba moi agradecido porque el viu como encadenado, arrastrado pola súa muller, e que non sabía que iba facer en medio de tanta xente, tantas mulleres, non? E que descubriu como a través da técnica que é unha excusa, non? O arte, ao final, é unha excusa para chegar a outros lugares, que a través dos talleres, como que se abriu e se sentiu moi ben, e que se ia como moi relajado, moi ilusionado, non sei, é unha pasada ver como o cambio de pecharse e abrirse a xente. Mira, se cadra moita xente que nos está a ver pensará que isto, aínda que sexa para afeccionados, non poden ir profesionais, pero tamén os afeccionados pois a escribir, a ler, a pintar, a facer o que sei cerámica, que é destinado para este tipo de xente. Vou poñer o meu caso, non? Unha persoa pois, que lle gusta a actividade cultural, que lle gusta o mundo da cultura, pero que non fai nada creativo, que non fago nada, nin escribo, nin fago nada coas miñas mans. E tamén ese o meu espazo se cadra para buscar a miña inquedanza, ou polo menos para topar esas horas para min mesmo? Si, de feito diría que a maioría de xente que veu nestes 13 anos é xente que non tiña nada que ver co mundo artístico, que simplemente quería probar. Eu acompaño a todo o mundo dende os primeiros pasos. O importante é crear un clima no que estés a gusto, como cando eres pequeno, que non tes tantas trabas, nin tantas voces de non podo. Entón eu intento crear ese clima e axudar cas ferramentas para que a xente faga. E aseguroche que as sorpresas máis grandes que le vin foi de xente que nunca fixo nada. Tamén veñen artistas, non, a desenvolver a súa obra, pero sobre todo xente que nunca que di que non sabe ou que non é creativo. Son os que fan cousas máis chulas ao final. Quedei antes cunha frase que dixetes, non, sobre, bueno, o impacto que pode ter o turismo nun lugar como a Illa de Arousa. Queria te preguntar un poquinho como lle pode afectar a este proxecto na que se busca pois unha cousa pausada, unha cousa respectuosa co medio, con todo o que está pasando un poquinho na nosa contorna, non? Que o turismo tamén é moi importante aquí na nosa zona, pero claro, estamos a falar dunha vila, como dicíamos antes, non, de 7 km cuadrados que ten unha única vía de entrada e de saída. Como pode ser esa convivencia armónica entre todo o turismo que se produce especialmente nos meses de verán co teu proxecto de La Platanera? Intento, o sea, aparte de intentar facelo a comezos do verán, por exemplo, eu antes ia cunha empresa da illa que che levaba ao Areoso, que é unha illa fermosísima que temos, non? Pegada á illa, deixei de ir para non como contribuir a ser unha máis
encima dese... Moitas ameazas, non? Areos en riba, non todos os veráns. Como se estaba vendendo o turismo cos viaxes destes xa non que reservas e dixen, bueno, non quero. Entón cambiamos eso por un paseo dende a miña casa ata o Carreirón, que ti todavía tes curruchos na illa nos que podes estar tranquila. Eu teño esperanza de que sexa así. Eu fago todo o que poido, o que podo con iso. Sabes, co meu traballo, contando cos sectores locais, contando a historia da illa a xente, non organizando grupos masivos, grupos ben pequeniños, e poñendo en valor o que teño. A xente vai seguir vindo aos lugares, podemos viaxar, pero hai que facelo con conciencia. Entón eu o que podo o aporto. Todos podemos facer turismo, de feito todos facemos turismo porque tamén andamos por aquí, tamén saímos moitas veces a moitos sitios, pero o importante tamén ser respetuoso non ao lugar onde se vai e tamén pois respetar o que ali se fai. Ahora enlazando con isto, quería te preguntar un poquinho polo futuro. En primeiro lugar, polo futuro de La Platanera. Non sei, como ves o seu horizonte? Levamos xa 13 anos con este proxecto en marcha, cara onde camiña La Platanera? Pois al final, cando te fas autónoma, aprendes a construir día a día, porque o futuro xa nos ensinaron cando estudiabas, non? Estudia e despois tal. Eu teño 2 carreiras, máster, todas estas cousas que nos pedían, non? Para ese futuro prometido, e ao final descubres que non así. Entón, aprendín eso, a ir día a día, a sobre todo estar conectada co que me fai feliz, e o que me fai feliz é contar historias e compartilas. Entón, ese como meu timón e con iso vou pa diante. Cada vez, ahora, como entra tamén a escrita, ábrese tamén a moitas escritoras. De feito, estivo Mario Obrero, que é un poeta maravilloso de Madrid, Azahara Alonso, Sabina Urraca, Aida González Rossi. Entón, como que ademais da parte plástica e da parte do territorio e da paisaxe, ábrese a escrita. Entón, seguir por ali, intentando facer o mellor posible, contando ca xente local e, bueno, cuidando a miña illa. Falando da escrita, logo da publicación desta primeira novela, non sei se tamén dentro dos teus plans entra a seguir escribindo, ir a por unha nova novela. Sí. Ni eso estou. Estaremos pendentes a futuras publicacións da nosa convidada de Andrea Fernández Plata, que hoxe se achegou ata o Verán para falarnos da súa primeira novela Jarroa e tamén dese maravilloso espazo creativo La Platanera que ten ali na súa terra na Illa de Arousa. Andrea, foi un placer descubrir este pequeno recuncho, este paraíso que tes ti ali dentro dese pequeno paraíso que é a Illa de Arousa. Se te parece, rematamos. Moitas grazas, brindando por o teu proxecto con Martín Kodax. Graciñas. Gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán, imos xa coa nosa axenda de eventos e comezamos en Pontevedra, que conta xa os días para as festas da Peregrina. As mociñas que van ao baile. A Boa Vila ten por diante 10 días de intensa actividade. O sábado 9 vai ter lugar a lectura do pregón dende o Concello, este ano da man das xornalistas Diana López e Susana Pedreira, que nunhas semanas tamén estarán por aquí polo Verán. Ese mesmo día temos concerto de Lendacaris Muertos. Xo martes 12 destacamos a actuación de Rosario Flores e o xoves 14 este que estamos a ver Ortiga, o que lle seguirá de Rapans esa mesma noite. O venres 15 temos por unha banda concerto de Ninjures e tamén outra das citas máis agardadas deste ano, Paloma San Basilio. O día seguinte, concerto de G5, Kiko Veneno, Muchachito, Tomasito, El Canijo de Jerez e Diego Ratón. Pro domingo 17 xa sabemos quen serán os protagonistas do concerto sorpresa, Iván Ferreiro e León Benavente. Outra das citas que tampouco imos perder é o Aquí Bailase o 18 de agosto, de promoción do noso baile tradicional. Yo que te da, quiero ver las que más no aire, quiero ver las que más no aire, quiero ver las que más no aire, bailando a tochar. E temos tamén a Romaría Vikinga de Catoira. Porque un día todo é branco e o seguinte todo é negro, porque cando pecha os ollos ti é lo único que ves.
A programación xa está en marcha e vaise prolongar ata este vindeiro 4 de agosto. De todas as propostas quedamos coa actuación destes que están a ver a banda da Loba, que vai ofrecer un concerto na Vila o domingo 3, que é o día grande da Romaría. Ese mesmo día, ao mediodía, teremos o acto principal, a dramatización do desembarco vikingo nas Torres de Oeste. A festa remata o luns co desembarco vikinguiño, unha proposta infantil tamén nas Torres de Oeste, para que os máis pequenos do municipio e arredores comecen xa dende ben cedo a vivir o grande este evento declarado de interese turístico internacional. Porque nada é branco ou negro, que hai matices polo medio, porque cando pecho os ollos podo ver o mundo enteiro. Festas á marxe, marchamos de exposición á Illa da Arousa. Castelao Grafista Facsímile a mostra que xa se pode visitar no auditorio deste municipio no marco da conmemoración do ano Castelao neste 2025. A Fundación homenaxea o intelectual e político rianxeiro con esta mostra incluída no seu programa Corrente Cultural. A expo componse dunha escolma de obras nas que se reflicte a evolución tanto do compromiso ético, social e político do artista como dos seus recursos plásticos e o gusto pola ilustración. Tamén se marca na iniciativa Cultura por Alimentos que a Fundación leva a cabo en colaboración coa Federación Española de Banco de Alimentos e que pretende achegar alimentos de primeira necesidade aos bancos locais. Poderase visitar ata o vindeiro 28 de agosto, de luns a venres, en horario de 9 da mañá a 8 do serán no Auditorio Municipal da Illa. Bueno, pois último treito deste verán, xo dicía ao comezo, non hai tempada deste programa sen o seu correspondente show cooking, así que para iso recibimos aquí neste set maravilloso que temos instalado no Concello de Sanxenxo a dous grandes profesionais deste sector, a miña esquerda Paco Caneda e a miña dereita Pili Amoedo, do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. Moi boas os dous, comezamos con Paco, que xa ten todo aquí preparadísimo. Contanos, Paco, que imos preparar hoxe. Boas, Dani, boas tardes. Pois bueno, vamos a seguir na mesma línea. Hoxe vai a tocar a pescados, peixes da ría, pescados da ría, donde senón, en este caso a lubina, un clásico tamén da nosa cociña. E a verdad que a vamos a facer moi sencilla, moi fresquiña, vas a ver que non ten ningunha complicación. O único é un sistema que se está utilizando moito, que é o mariñado. Vale, un mariñado en seco. Vale, moi ben. Previo congelado da lubina para o problema de anisakis e demais, vale? Moi ben. E logo teño aquí uns ingredientes que vamos a utilizar un encurtido. En este caso son os pepinillos que elaboramos nós ali no Obradoiro, máis sencillo de facer, vale? Temos uns figos negros, vamos a utilizar uns rabanitos, vamos a utilizar uns brotes de mandarina e logo vamos a rallar un poquinho tamén de lima por encima. É unha mestura tamén de aove e de lima para botarlle por encima ao peixe. E a verdad que, bueno... Agora nos poñemos o chollo desta banda, pero claro, teñolle que preguntar a Pili tamén que imos facer por aquí pola miña dereita, que como sempre, traenos un cóctel desta volta, como se chama? Pois mira, desta volta traigo un Pink Lemon, que é un cóctel a base de vodka, un licor de naranxa, un poquinho de lima e unha frambuesa. Está sorprendente porque ten aí uns matices así entre ácido, dulce, que é sorprendente, moi sorprendente. A ver que tal vai ese Pink Lemon con esta robaliza que temos aquí. Poñémonos antes de nada a traballar con Paco. Por onde comezamos, ti nos dirás? Moi ben, bueno, o que che comentaba, mira, aquí xa temos a lubina, temos a fileteada. Bueno, para mariñar aquí solamente utilizamos a partes iguales sal e azúcar, vale? Botámoslle eneldo e logo, bueno, o tativo que lle queda moi ben, a ralladura de naranxa, a ralladura de limón e incluso un poquinho de brandy tamén lle queda moi ben a hora de mariñar. Isto cúbrese por ambas partes e deixas estar sobre 2-3 horas, 3 horas e media. Hai que deixa 4 ou 5, para mí xa é demasiado. Tamén dependerá un poquinho en función do peixe, non? Efectivamente. Hai uns que teñen que estar menos, outros máis. Efectivamente. Se facemos un salmón, suele estar dun día para outro, 24 horas. Isto con 2-3 horas é suficiente, vale? Moi ben. Lavámoslo ben, quitamos o exceso de sal e azúcar
secámoslo moi ben, e logo, bueno, se vamos a guardar e non vamos a empregar xa o momento, cubrimos con aceite de oliva, deixamos en cámara, e listo, xa está preparado para cando queiramos empregar. Vale. Aquí, en este caso, o que vamos a facer é, temos o lumiño xa feito, Dani traballa un pouco. Deixo aquí detrás. Aí está. Bueno, sí, esa parte mellor que a fagas ti. Vale. Non vai a ser. Nada. Anteriores experiencias. Vale. Ahora aquí o que vamos a facer é, vamos a laminar. Mira, sacamos así unha cousa finiña. Finas, efectivamente, vale. finiña. A verdad que en boca está buísimo, a verdad que préstase moito ahora para este calor que está facendo aquí. Nada, vamos a ir preparando. Pero hai moita xente que isto do peixe así crudo, porque non deixa de estar crudo, que lle tira un pouco para atrás, non sei se quizáis a textura, o sabor que é un pouco máis intenso, non o sei, pregunto. Creo que é máis mental, sí. Saber que o mellor o peixe que está así crudo non está. Bueno, está claro, marinado, pero claro, non está pasado por unha tixola, digamos. Claro, pero non fai falta que este pasado por unha tixola. O que si é, temos que ter a precaución é o problema do anisakis. Para iso hai que facer, é efectivamente, moi fácil, non? Solucionar ese problema. Efectivamente, se non se cociña, se non lle damos calor, en este caso, pois é congelando o peixe. Moi ben. Vale? Congelamos o peixe e xa non temos ningún problema. Con eso xa, ves que xo solucionamos. A ver, estamos falando neste caso de robalo salvaxe, que claro, un mariñeiro non son, polo que estive vendo por aí, é, digamos, como unha robaliza, pero de maior tamaño, non? Ese é o robalo. Efectivamente. Este pesaba 1,3 kg, 1,4 kg, casi 400. Perfecto, para isto é o mellor, vale? Os pequeniños préstanse para cociñar de outra maneira. 1,4 kg, a ver, por exemplo, non, este exemplar, 1,4 kg para canto dá? A ver, depende, non? Depende o que se coma, xa. Vamos a presentar un plato grande, este pode ser para 3 ou 4 personas, vale? Sería un entrante. Como un entrante, un primeiro así efectivamente. Entonces, isto para 6 personas, ou incluso un pouquiño máis, vale, nos ven. Si o empregamos como un entrante, vale? Como falamos. Bueno, contanos algo do robalo salvaxe, da robaliza, un pouquiño característica, sabor, para xente que nunca o probou, sí, extraña que... O róbalo pode ser, durante todo o ano, pode ser un peixe blanco ou un peixe semigraso. Vale, ahora mesmo, na época que estamos, é un peixe semigraso, vale? Está cheiño, ten bastante grasa, entonces se considera un peixe semigraso. É un peixe, bueno, é grande nadadora, pero tamén é un peixe que está enrocado, que podemos encontrar entre as pedras. É un peixe que se presta a elaborar de todas as maneiras posibles. O seu semigraso pode ir á parrilla, podémolo facer ao forno, podémolo facer á plancha, podémolo facer, bueno, de distinto, a sal, en papillot, ten moitísimas cocido, en un caldo corto, ten moitas aplicacións. E tú como dirías que a mellor forma quizáis de preparalo? Bueno, temos esta receita, evidentemente que está moi ben, pero cal dirías que é a forma mellor de preparalo? Un dos clásicos é a sal. Cociñado a sal no seu propio vapor, ou estar coberto co sal, a verdad que queda espectacular, non queda salado, a textura é un peixe blanquiño, o color que ten, non? Queda así blanquiño e cando metes en boca, a verdad que queda genial. Pero esa receta, non, de algo a sal, non? É difícil de ver, porque a verdade é que nunca me atrevo, porque vexo aí esa, é unha costra de sal todo por riba, que digo, isto non vai a ver que o trague. Non vou arriscar comprar unha robaliza para estragala botando de sal por riba. Nada, ao contrario. Eso que se fai é o sal botalle un pouquiño de agua ou clara de ovo, vale? Mézclalo, facemos unha cama, poñemos o sal con escamas, limpámoslo por dentro, pero que deixamos as escamas, e facemos unha cama, poñemos o peixe encima, dentro no vientre botamos un pouquiño de eneldo, perfuma moi ben, quedalle moi ben, cubrimos, deixamos un ollo descoberto, porque aí o ollo cando cambia de color é cando sabemos cando está o peixe xa cociñado. Ese truco non o sabía eu. E metémolo ao forno cando este ben coberto e deixámoslo estar aproximadamente entre 20 e 25 minutos, media hora por kilo de peixe. Vale, mais aproximadamente o peixe. Vemos que o sal está duriño e aquí despois eu collo o sal e xa lle dixo Pili. Agora toca a túa parte, e ela é a que ten que desempeñar e ten que presentar diante do comensal. Claro, porque despois hai que retirarlle toda esa... Facemos un servicio de desespiñado diante dos clientes. Iso facémolo con os alumnos para que practiquen e tamén, claro, un servicio que está un pouco agora
intentando recuperarse outra vez porque se estaba perdendo o uso, entonces estamos potenciando O outra servizo vez. de desespiñado que me dá claro. a maior preza do mundo, o tema Pois. das espiñas do peixe, incluso un servizo porta a porta Claro. de desespiñadores, porque... Pois nada, mira, mellor hai que montar unha empresa. Igual temos aí unha visión de negocio, non? Exacto, igual hai que facelo. Peixe listo, non? Por aí xa temos o peixe, o seguinte peixe xa o paso. temos laminado finamente. Vale. Aquí estou facendo unha mezcla de aceite de oliva virgen extra, de agave e de lima. Lima. Vale? E agora, o que Vale vamos... limón tamén ou mellor Sí, con lima? vale tamén limón. Eu o que non empregaría aquí para este caso, neste caso para este, non utilizaría é o vinagre. Vale? Entonces o mellor é o aceite de oliva virgen extra. Mellor, porque é o único vale? produto do mundo que teño vetado, porque non me gusta nada, así O que vinagre. o vinagre. Pois mira, fantástico. Bueno, se queres o que si podes collerme é o plato na man, se queres. Ai, sí. Me botas unha man, eu xa vou emplatando. Veña, perfecto. Mira, vamos a empezar. Esto que ya estás botando aquí que... Figos, estos son figos negros, vale? Hai nos morados, que están moradiños polo medio. Neste caso son figos. Quedalle perfecto, de verdade. E como están feitos estes... Este figo nada, simplemente collido do árbol, dun árbol noso tamén daqui, que é raro, non? Que xa empeza a ver figos, non? Xa estamos un poquinho sí, xa se empezan a ver, no sí, tempo, sí. Pero como están preparados? Porque os vexo así un pouco... No, solamente están laminados, non teñen nada máis, non lle busques así nada No, que lle raro. dio unha cor un tanto Mira, oscura. o que sí, o curioso é isto que temos aquí. Isto que temos aquí fixémolo nós no Obradoiro. Sí. Isto é unha parte de vinagre, unha parte de agua, leva sal, leva clavos, leva pimienta en grano e simplemente cortar en rodajas, meter en ese preparado e por sí solo chamariña, simplemente meter en bote e listo. E xa temos, Iso xa te aguanta pero tens que probar un, se queres colles ahora un e próbalo porque está está buenísimo. A ver, collo aquí un do plato xa directamente. No, colle de aquí, me manches o plato. A ver. Así sí que me gustan. Queda bo, ten uns as cousas con vinagre. Mira, e agora vamos a botar, ver. estes son rabanitos, vale? Se queres probarmoslo aquí agora. Este dalle algo de crujiente, dalle un toquiño, non moito, para que despois non me agarres. Están crudos, non, esto? Claro, sí, isto está crudo, isto é un rabanito, que lle dá un crujientiño moi bon. É un picantiño, non? Sí, un pouquiño tamén, un pouquiño pero picante. Pero desa se quede, verdad? Sí, non é como botarlle unha cebola, non? Aí estamos. Vale, non cargamos moito. Agora vamos a botar uns brotes. Estes brotes son de mandarina, vale? Isto coñemos yo o rapaz aquí de Portonovo, vale? Hai produto Adina, de proximidade, Adina Grins, como ten que ser. Adina Grins, efectivamente. Sí. E ademais, planta o que te lle pidas, e non temos ningún problema. É unha maravilla, cando é así e che ven con este produto, dices, joa, que ben. Produto de proximidade, de principio a fin, non? Estamos falando de que isto fuches hoxe pola mañá pescalo non, pero casi, non? Eso mesmo. Temos a sorte de que ven el polo Obradoiro, pero ben, unha maravilla. Bastante atento e ademais está traballando moi ben. Joa, que maravilla cando tes así xente que traballa, non? Sí, señor, que te aporta tal. De calidade, como ten que E ser. agora vamos a regar por encima coa mestura esta que temos de aceite de oliva virgen extra, con vale? Lima. Con lima, eso mismo. Tamén lle podíamos botar, que tamén lle queda moi ben, uns frutos secos. Vale? Tamén lle Por queda exemplo, que moi a ver que rico. agora estou... Poden ser pistachos, poden ser noces, avellanas, cacahuete tamén. E un anacardo que estou un anacardo, ben, anacardo. Que estou aí, que me encantan os anacardos. Pois, perfecto. Estou nun momento que como anacardos a todas horas. Pois está fantástico, o anacardo moi ben. Aí o temos. E bueno, isto está fresquísimo. E agora rematamos o último toque, pero ainda mo podes aguantar, que eres bo rapaz. Dame aí, a ver cal é o último toque, porque non vexo máis cousas por aquí. Vale, e agora que lle dá moita frescura, isto a meter ahora a boca, a lima rallada así por encima. Isto é, mira, xa huele, Sí. Huele, isto é unha maravilla. Sí, señor. Bueno, isto é para sorprender, Home, este é un plato que queda finísimo porque parece que estás aquí e voilà, levamos 5 minutos e xa tens aquí un entrante maravilloso. Bueno, pois xa temos listo esta primeira parte. Mira, estamos falando da robaliza, estábamos falando, non, do robalo salvaxe, pero Paco, quería che preguntar, e agora vas a saber por qué, pola xouba, que nos contes algo da xouba, por exemplo, nesta época, non, que estamos no tempo de xoubas. A xouba, pa nós, un peixe azul que, de verdad, que na cociña eu creo que debería de estar máis nos restaurantes, o vemos moito nas empanadas e demais,
pero nun guisiño de xouba, eso é espectacular. A xoubiña fala guisada é un plato nunha cazoniña de barro, unha patatiña panadeira por baixo ou cocida, en calquera carta do restaurante, non ten que estar, é verdad que é un verdadeiro peixe noso daqui, que a verdad que dá moito xogo e podemos disfrutar con un peixe azul, non? Que digo, que non temos que desprestigialo, omega 3, calidad, gordiño, e queda espectacular. Quizá iso temos como asumido que é moi popular, un plato tan popular que non por eso non está tan presente nas cartas dos restaurantes quizáis, non? Porque claro, nos equivocamos, eu creo que sí. Podelo facer rebozado, aberto, rebozado, incluso empanado. Podese facer, eu fago unha miloja con el, relleno con unhas verduriñas e fago unha miloja. Bueno, podese mariñar con iso tamén. O sea, ten moitas aplicacións. Nós, a verdad que, cando temos unhas xoubiñas, disfrutamos moito na cociña. Outro clásico é pasado por pan de millo. Ou fariña de milla. Coa fariña milla, a pasas, en vez de pasado por fariña de trigo ou por fariña de garbanzo, en este caso, por fariña milla, frítela e ten un crujiente encima dun pan que eso é, son a festa. Dirán vostedes, por que lle está a preguntar pola xouba se estamos facendo rodaliza? Bueno, pois porque se acaba de celebrar en Rianxo a festa da xouba, por ali pasaron milleiros e milleiros de persoas pois para gozar deste manxar que temos aquí na nosa ría, na ría de Arousa neste caso. Imos ver de contado unha reportaxe a ver como gozou a xente desa festa da xouba e tamén nos xeitos nas que prepararon esas delicias, entre elas a destacar a empanada e tamén fritida. Vémolo na seguinte reportaxe. Hola Dani, que tal xente de Verán Verán? Aquí estamos en Rianxo, día estupendo, a costa aquí ao lado e por suposto a protagonista da festa, a xouba. Vamos a ver que nos di esta xente desta festa tan maravillosa. A Virxen de Guadalupe cando veu para Rianxo. Pois está bastante boa, por iso veño repetir. Aí ven repetir. Entonces temos que ir coller o tique primeiro, non? Claro, e despois ir a coller a comida. E despois ir a pola comida. Pero cola aquí e cola ali. Cola aquí e cola lá. Bueno, pues vamos a ver si cola entonces. Todos os anos vimos a festa. A xouba. A xouba, a festa da xouba. Bueno. Os pañeiros non se fan sin palla, non? Cierto. Que, daqui de Rianxo? Non, somos de Vigo. Sodes de Vigo? É que vines todos os anos aquí a... Alguns cando acordamos, podemos, non sempre podemos. Non te embarques rianxeira, que te vas a amar. Que pasos teño que seguir para ir comer unha xouba? Pois nada, vindes por aquí, colledes os vosso ticket de comida e de bebida. Sí. E nada, pasades por unha fila única que na que as miñas compañeiras vos van poñendo que, bueno, o que acabades de comprar e nada máis. E nada máis, así de fácil. Así de fácil. Ai, moi ben, aquí traballando a tope, genial, esta festa fantástica. Cantos kilos de xouba? 200, 300, un montón. E ahora escurrando hoxe unhas poucas tamén. Unhas poucas, xa empezamos onte, porque houve que limpiar as que van na empanada, para deixalas de noite na panadería. Esta mañá madrugamos, preparamos todo e aquí estamos, que peixiño fresco desta madrugada, fantástico. Bueno, pero eu creo que tamén ten que dar un pouquiño de orgullo ver que a xente está disfrutando. Fantástico, parece-nos maravilloso ter a xente aí en espera. O produto, bueno, este ano un pouquiño máis grande do habitual, porque, bueno, que a naturaleza non se pode facer nada. Este ano tocou así un pouquiño máis grande, non é xouviña, pero, bueno, o produto é fresco, fantástico, daqui da nosa costa é maravilloso. Estoy contento, voy a divertirme hasta que quiera. Voy a divertirme. Mazaricos e Padrón. De Mazaricos e Padrón. Pero conocíades xa a xouba? Sí, claro. Vindes todos os anos, di a verdad. Non, pero vamos a intentalo facer a partir de agora. A partir de agora. Non, é a primeira vez. É a primeira vez? Sí, levamos anos e non vamos. É a primeira vez que vamos aquí a comer xouba. Xa temos os tickets para servirnos? Sí. Agora vai a muller coller os sitios que parece que están moi aborratados. Sí, hai que poñerlle prisa ao día, entón. Prisa, sí. Que son, de aquí de Rianxo? No, somos de Ribeira, de Aquiño. Bueno, de cerca. Sí, de cerca, sí. E que veñen a propósito a comer a xouba de aquí de Rianxo? Sí, vimos varias veces cando hailo. Cada unha vez ao ano. Nós somos a Asociación Cultural Fogo Fato de Rianxo, que levamos xa uns cuantos anos traballando no folclore. Entonces seguro que aquí estades todos os anos.
Sí, levamos desde que se fundou a asociación, estamos vindo todos os anos. E cantos integrantes todos? Porque vexo que uns cuantos. Hoxe viñemos os que, para isto, que somos máis. Somos, non sei, non lle botei a conta, pero non sei se 80 e pico ou 90. Entre músicos, bailarín, imagino. Madre mía, para levarvos a comer. Bueno, a comer levanos bastante, xa ves, que nos están dando aí un refrigerio. Hoxe mellor que nunca, a disfrutar da xouba de Rianxo. Home, ademais está xusto no tempo para comela cando está mellor. Minutos antes, non, de que abríramos esta carpa de degustación, xa había colas de xente, xa moita xente a primeira hora da mañá veu a adquirir os tickets para vir comer a hora, e, bueno, xa vedes, non, está repleto de xente incluso esperando para sentarse, por tanto, bueno, moi contentos da resposta da xente, non, tanto xente de aquí como xente que de fora, que nos está visitando, ou que está visitando municipios próximos estes días, e que hoxe se chega aquí a Rianxo. Bueno, Dani, nós hasta aquí chegamos na festa da xouba en Rianxo. Espero que vos gustara todo o que vistes e a min aseguro que me encantaron as xoubas daqui de Rianxo. Veña, vémonos na próxima. Bueno, pues aí estaban esas xoubas maravillosas en Rianxo, a verdade que dá gusto ver esas imaxes porque tiña unha pinta estupenda. Rematamos xa por aquí o primeiro prato de hoxe, imos de contado con Pili, que nos iba a preparar, a ver si o digo ben, un pink lemon. Recórdanos un pouquiño, a ver, esta creación. Pois mira, un pink lemon leva frambuesa, despois leva un pouco de vodka, un pouco de licor de naranxa, e un pouquiño de jarabe de azúcar e lima. Nunca podemos cócteles, a maior parte deles levan lima tamén. Bueno, lima que combina sí, que aquí con robaliza claro. de Paco, así que nos poñemos vai a ser refrescante. Poña máis ahora. ahora. Xa nos vas contando un pouquiño. Pois mira, vamos a botar un pouquiño de lima, e entonces vamos a exprimila. A lima que dá gusto cheirala, E nos comentabas que isto ve un pouco en inspiración de outros... Contanos como... Pois mira, esta receta chegoume de casualidade, entonces bueno. Non como outras veces que vos teño historia, esta sí, non que andaba buscando, non, para facer esta non cousas... teño moi clara a historia desta receta. Eu penso, deducións miñas, sí, de que ven un pouco de unha variante de un Clover Club ou de un Pink Lady, que son cócteles que levan ginebra en vez de vodka, pero que son unhas variantes que se fan. E despois, pois eso, a máis llevamos a por, que é un ingrediente que non cho dicen, pero sorpresa, unha clara de huevo. Ui. Vamos a traballar con clara de huevo. Sí, sí. E teño un recordo tamén dunhas vacacións onde había tamén claras de ovo nun cóctel. Sí, e non che sentou ben? Sí, home, sí, pero... Non lle fai nada, sabes o que lle dá? Dalle cremosidade, sí, máis que nada espuma por arriba, así como... Pero é un que se che fai como... Pero hai que probar de todo na vida, porque... Clara solo, non leva yema. Sí, pero que se che fai un pouco rara así de entrada, pero... sí que está presente en varios cócteles, o tema do ovo, que de entrada pois parece unha cousa así un pouco rara ou que non case, pero efectivamente... como nunca vos había traído digo, pois esta vez tócalle, esta vez toca. Perfecto, vamos, aí... xa estamos coa lima. A ver, non che preguntei as partes, de momento temos... Mira, vamos ya por... as proporcións. 3 centilitros de lima, que xa temos prácticamente, un poquinho máis. Ala. Vale. Xa metemos. Vamos a meterlle unha frambuesa. As temos por aí. Vamos a ser generosos, vamos a por dúas. Sí, vamos a por dúas. Malo será. Machacamos. Hai que machacar. Porque isto lle vai a dar un toniño así, rosa. Pero é pola cor ou pola textura tamén? Porque no, porque a frambuesa é como moi suave, non? Voy a facer un doble colado, entón tú o que vas a notar é un pouco o sabor que lle queda a frambuesa e o color. Sabor e color. E non sabuiza un pouquiño no paladar o... Sí, é que é moi... Se che digo, a mí sorprendeume este cóctel cando o probén porque me gustou moito. Ten aí como moitos contrastes no paladar, sorprendente. Vale, moi ben. Pois agora pomoslle... Frambuesa machacada. Sí, pomoslle 15 de jarabe de azúcar, ou un pouquiño para endulzar, para contrarrestar un pouco da lima. Vamos ya por vodka, 60. Vale.
60, bueno, mililitros ou 6 centilitros. Sí, a proporción... Xa falo a veces... Sí, a proporción sería 3 de lima, 6 de... 1,5 de xarabe de azúcar e de licor de naranxa tamén 1,5. Perfecto. Vale? Xa temos listo. Ahora vamos ya por a clara, por si me olvidas. A ver, momento importante. Momento clara. Y non me vou ofrecer voluntario porque... Mira, pómolo xa, vais a por aquí a clara e queda arriba bueno, llena. Claro, xa cos temos, inventos estes que tedes xa aí, temos feito. claro, sí. Baixámola, damoslle un pouco de tempo. Eu iba a facelo así entre as dúas cascas. Nada, xa nos manchamos xa. Es que... Non ibas a facer mal, un clásico, era un clásico. Sí. Pero bueno, ahora... Despois facemos unha tortilla outra francesa. cousa que vou a facer? Sacarlle o gusano a este steiner e vámolo a utilizar para colar o que decías da frambuesa, para ¿no? axudar a facer esa espumiña que nos gusta nestos cócteles. Sí. Está me dando un pouco de traballo, pero xa está. Vamos ya por ahora un poquinho de hielo. Sí. E con esto, a ver o que nos sale de aquí, que sorpresa nos E sale. botándolle aí o muelle ese, axúdanos, máis espuma. claro, axúdanos a facer con máis espuma. Vamos, alá. Dalle. Que esta aquí eres tía experta cocteleira. Bueno, mira, xa está aquí frío, xa é boa señal, xa estamos. Xa así, deixámoslo listo, facemos un doble colado. Para quitar aí a... Para que non nos baixe da os frambuesa. cachiños da frambuesa. Mira Ai, que color! Mira que sorprendente. A que bonito. Ahora entendemos o do nome, efectivamente, caso resuelto. Mira. Sí, e esta espumiña ven da clara de ¿no? huevo, pois potencia un pouco, potencia esta espuma. Sí, señor. Que se parece? Pois non me esperaba, aparte co tema da lima e tal, non me esperaba para nada vamos ya por esta aquí cor. unha frambuesa. Podíamoslo decorar con frambuesa, incluso con un poquinho, a ver si se nos queda. Con este calor, sabes? Aí, a ver. Bueno, creo que non vai querer, pero vamos a facer así, entonces, espera. Espera que aliamos. Aí. Así. Xa nos estamos pondo aí. Perfecto, pois xa temos aí o pin lemon. O pin lemon, pois casi que vou probar despois, porque agora Pili che tiña que preguntar por un tema moi importante que tedes no Obradoiro de Hostelería, como son esas mañas de terraceo. Podemos dicir que estades xa no Ecuador desta terceira edición, porque xa celebramos as dúas primeiras xornadas desta iniciativa, non? Ademais, dúas xornadas de almorzos. E agora vamos a ter o día 6 de agosto e o día 13 de agosto dúas de aperitivos. E aí Paco vai facer de cociña regional e internacional o día 6 e despois o día 13 de agosto fai de cociña de autor, creativa ou de autor. Nos faremos aí tamén pois algúns cócteles, pero en ese caso colaboramos e nos facemos con alcohol, faremos algún mocktail ou algún invento dos nosos. Mira, ademais é unha iniciativa moi interesante, xa digo, terceira edición na que estades traballando, ademais colaborando coa Asociación Española contra o Cancro, porque isto, importante suliñalo, é unha actividade solidaria na que tamén recadades fondos, non? Claro, porque a xente que ven colabora coa asociación, donan o que les consideren, despois de almorzar ou do aperitivo, pois deixen sempre algún donativo para a asociación. E a verdad que están respondendo moi ben. E ademais, dicían, moi importante tamén esta práctica, podemos dicir, porque non deixa de ser para o vosso alumnado unha práctica na que con comensais reais que van ali a desfrutar pois desa cociña regional, deses almorzos, teñen que servilos e teñen que atendelos como se xa estivesen traballando nun restaurante de verdade. Non contanos un poquinho como é a experiencia para o alumnado? Realmente é unha práctica bastante, o sea, é moi real, co cual aí se dan conta de como é cando hai xente, un número importante de clientes, pois que hai que porse as pilas, de que hai que estar ágiles, resolver problemas, é unha boa práctica.
salimos moi contentos do tema, sí, da práctica esta, porque axuda moito, verdad? Que Sí, os alumnos... estamos utilizando xa as novas tecnoloxías, estamos traballando con PDAs, eu teño xa pantalla na cociña, xa non vimos coa típica comanda, o sea que, bueno, estamos xa, eso para eles ben genial. Bueno, pois xa sabedes, Enfrentámonos a retos. xa sabedes que nos estivemos por ali no arranque desta terceira edición das Mañas de Terraceo, fomos mirar pois a ver como se desenvolvía a xornada e que dúbida cabe, por suposto, a almorzar, aparte almorzamos ali, que salimos ali a compañera María Joeu rodando con todo o que nos deron ali nesa primeira xornada das Mañas de Terraceo, vemos o que deu de sí o arranque desta proposta gastronómica e solidaria na seguinte reportaxe. Bueno, pois a min abeitoume esta amiga e dixen, a ela non lle podo fallar porque é amiga de moitos anos, é amiga, e entonces, pois bueno, aquí estamos. Non lle quixen decir que non. Os desayunos están geniales, os zumos están moi ben, a verdade que está, a iniciativa está moi ben, está genial. Está riquísimo. Sempre que venimos aquí, todo lo que probamos está buenísimo. Os espaguetis de crepes ou algo así, con fresa, plátano e de chocolate. Está riquísimo, ¿verdad que sí? Muy bueno, tanto la brocheta como el chupito de verduritas, ¿es? De jengibre y cosas así. No es dulce, pero está muy bueno. Pedí esta bebida que no me acuerdo cómo era, pero está boa. Está boa. Ten aquí como fresa, yogur y no sé qué. Y está bien. Le di me gusta. E máis, ahora puxeronos un zumiño a máis, un zumiño así de piña para probar. Un queso crema, paréceme. E o de encima creo que mango con algo de piña, así picadiño, así, está riquísima, está impresionante. Ven así un poquinho templada, está impresionante. Todo moi rico, todo moi bo. E, bueno, tamén por algo importante, unha lucha contra o cáncer, que sería bo, pois eso, atallar semejante enfermedad. Eu atuven, aí fai 10 anos, pois, bueno, gracias a Dios estou aquí. Outro familiar meu, pois non está, e como meu familiar, me imagino que outra xente. Pero, bueno, que por unha boa labor estamos aquí. Nos coa Asociación contra o Cáncer sempre vimos a todas, morreu meu irmán fai 2 anos, entonces, hoxe, ademais hoxe, o día de hoxe, como un homenaje a él. Darle las gracias porque, bueno, todos los beneficios de hoy pues van a ir a nuestros pacientes, que como sabéis es nuestro objetivo y nuestro reto de la asociación. Así que darle las gracias a todos, a Carmen, a todo el personal que ha trabajado con tanto esmero. Mira qué mesas más bonitas. Facemos almorzos saudables e despois en agosto temos cocina regional, internacional e cociña de autor e facemos aperitivos. Entón, para nós eso é a mellor práctica e quixemos facer pois aquí que temos unha escola e unha terraza estupenda que se brinda as mañás de Terraceo, como denominamos. E o público é moi variado, pois desde xente que está de vacacións, aquí temos na contorna moitos edificios, a xente de Sanxenxo, xente maior, de todo, moi variado. Es como un ensayo también para que antes de trabajar en serio, pues que tengan un ensayo con gente normal. Ben, vamos a poñer nota ben, un aprobado, vamos a dar un aprobado, sí, sin problema. Yo por lo menos lo veo bien, desde el primer minuto que entraron aquí siempre los vi trabajar bien, o sea, porque cuando entran en el obrero de empleo están desde el primer día trabajando, pero trabajando a full, y siempre los vi trabajar bien, o sea, que la verdad que lo hacen muy bien.
Pois nada, aí estaban esas mañas de terraceo. Lembren que se queren asistir ainda hai 2 datas nesta terceira edición, que son o 6 e o 13 de agosto, así que xa saben, poden apuntarse para participar nesas mañas de terraceo do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. Temos xa o cóctel preparado e temos aquí a Paco que, bueno, quedou convencido con esta robaliza, pero que lle quere dar un pouquiño máis, unha voltiña máis e presentala tamén de outra forma con outros ingredientes, non? A ver, Paco. Sí, efectivamente, mira, hoxe a mañán, mañás de terraceo, tuvemos bueno, este panecillo que é un bagels, fixámoslo en este caso con salmón. Eu aproveito que estamos aquí traballando con peixe daqui, pescado da ría, coa lubina, entón vamos a rellenar coa lubina. Vale. Temos un pan, é unha masa de pan salada e dulce, faise a modo de rosquilla, cócese 20 segundos por un lado e por outro en agua a ferver e logo rematase no forno, vale? Dórase, vale? Ademais son moi socorridos para unha cea así de tal, porque saben moi ricos. Efectivamente, bueno. Enche, Sí. Bueno, eu cortino a mitad, teño aquí separado, vedes que é como un boliño de pan. O que llevo a engadir entonces sería, teño aquí por un lado, vou a botar como unha especie de crema de queixo, non? Efectivamente, isto é unha crema de queso. De que podemos facer na casa, entendeu, pois cunha crema de untar, non? De un alioli, tamén un tartar, por exemplo, que tamén lle queda moi ben. A ver, aí podes botar, verdad que unha salsa rosa, o que nos ocurra. Vale, vamos a botar, en este caso aquí temos aguacate, que lle presta moi ben. E que ademais cada vez é máis galego, porque cada vez temos máis plantacións de aguacate aquí en Galicia, vai ser o novo kiwi. Aquí dase de todo, seamos realistas, pero aquí plantamos de todo, agora xa o aceite tamén, de todo. A verdad que é unha maravilla. Vale, temos isto por aquí, agora vou a poñer un pouquiño tamén de encurtido, algo así tamén que lle dá tamén un toque agridulce, en este caso pepinillos. Sí, que tamén sempre son un acerto, non, para facer así este tipo, pois, bocadillos, hamburguesas, todo isto, sempre o pepinillo tamén sempre... Acórdate que este fixémoslo ali na escola, con os nosos alumnos, e a verdad que isto está buenísimo. Non paran de traballar os alumnos e alumnas. Non deben, non se aburren. No. Bueno, vamos a aproveitar que veía reservado eu aquí un pouquiño, teño outra aí, pero bueno, vamos a acabar con esa que temos aquí, para acabar rematamos, vale, cortamos así finiño. Poñemos aquí encima. Boa, como está eso, A verdade que notase peixe fresco porque brilla, si ten aí un colorciño. Está genial, A verdade que sí. Mira como vai quedando a piel, fíjate como se corta, bueno, Dani. A min quedaríame... Non hai comida ni nada, queda a piel eso non lle chega nin po jato, pero a min quedaríame aí unha capiña. Ben aproveitado. Ben aproveitado, Mira, aquí temos. Ainda nos daría para... Ainda temos, fíjate que... Sácase moito partido un toriño así como ese, moito partido, sí señor. Cortado así finamente, a verdad que sí, que lle sacamos moito partido. Logo podémoslo poñer encima, podémoslo poñer de lado, vale? Eu teño aquí os gromiños de... Mira, estes brotes son, que lle quedan genial, estes son de guisantes, brotes de guisantes, vale? Aporta así tamén ese toque a terra tamén, que bueno, queda genial. Rúcula tamén lle quedaría ben, tamén un poquinho de rúcula, vale? Aí estamos. Apoyamos así aquí ao ladiño, vale? A modo bocata. Voilà, aí temos a tal, oye, pois quedou espectacular e nada, en un momentiño, como sempre, sacamos aquí de todo para os nosos convidados, pois para desfrutar da gastronomía, evidentemente, teño que probalo, vou probar este, despois fora de cámara probamos este, pero vamos probar este, Paco, axúdame, colla aí tamén, e Pili, se queres, colle tamén un garfo por aí, a ver, vamos a probar... Colle un figo, colle un trociño de figo. Bueno, vou coller pouco a pouco, a ver se... Pero pouco a pouco coller así un pouquiño de todo, vou probar así. Cóllete un figo, a ver. Así, mezclas aí co figo e co pepinillo, e a verdad que queda... Menos otro. Un poquito. É totalmente fresquiño. A verdad que sí. Tal cual, sí, aparte para este día de calor que temos aquí en Sanxenxo. Leva un retiño, pero ainda podería estar fresco.
Está genial. No momento que os fixemos, a verdad que é un plato que queda... Pois para baixar a robaliza teño por aquí o cóctel de Pili, que por suposto tamén o vou probar, se nos deixan aquí as... A ver, vou deixar Antes esta de por que aquí. queza, dalle aí. Isto é, aparte, moi fino. E notase moitísima frambuesa, Sí, pensei que se iba a notar máis a lima. A lima, pero non, a frambuesa, solo dúas frambuesiñas. É moi presente na... Ten moitos contrastes para min na boca despois. Ahora cítrico estou notando tamén agora, non? Despois de un ratiño aí de tal, pois moi rico e como sempre... É moi colorido, ademais. Como sempre, unhas propostas maravillosas que nos traedes dende o Obradoiro de Hostalería do Salnés. Teño unha última pregunta para vos, porque quizáis, Paco e Pili, con esta robaliza, o que mellor nos pode pegar é un viño albariño, non? Hombre. Un viño albariño, por suposto. Viño albariño daqui do Salnés, o que lle guste do Rosal, pero do Salnés, fresquiño, non frío, fresquiño. Fresquiño, sí. Temos aquí xa Sí, temos por aí as botellas de Martín Codas preparadas, pero non preguntaba por eso, non preguntaba porque estamos metidos de cheo na festa do albariño de Cambados, e precisamente, moitísimas grazas Paco e Pili por estar hoxe aquí con nós. Precisamente decía, imos marchar coa festa do albariño de Cambados, que xa levamos uns cantos programas pois falando deste gran evento que vai a traer ata este municipio do Salnés a milleiros e milleiros de persoas, porque temos tamén de forma paralela a esas casetas que temos na calzada e tamén ese túnel do viño no Salón Peña, temos moitísimas propostas musicais, por exemplo, este mesmo sábado co concerto de Cacabelos, que ademais é veciño desta vila de Cambados, xoga na casa e vai estar na Praza do Concello acompañado a partir das 10:30 de noite fechada e de Repión. Así que marchamos cun anaquiño dun videoclip deste Cambades que este sábado xoga na casa, Cacabelos. Eu quedo aquí cos compañeros do Obradoiro de Hostalería, botándolle aí o dente Paco e Pili ao que temos por aquí, que agora temos tempo xa en canto remate o programa para seguir rillando en todas estas maravillas que nos trouxetes. Moitísimas grazas. Me gusta cada mala decisión, porque esto es lo que soy. Mis culpas, mis anhelos, mis aciertos y mi error. Me vuelvo invisible, me paro en el tiempo. Se alargan las horas, me sobran recuerdos. Me cuelgo del brazo de la soledad, 1000 puntos de luz en la oscuridad, el eco del ruido que abre un cerrojo, se rompen las puertas y salgo del foso, los párpados pesan si cierro los ojos, porque entra más luz cuando tú estás. Los lunes por la mañana, me gusta cuando pierdes el control, me gusta si me gritas en la cama, me gusta aun sin darme la razón, porque eso es lo que soy. Las caricias que te debo y mi escasa imaginación. Me sobran recuerdos, me cuelgo del brazo de la soledad, 1000 puntos de luz en la oscuridad, el eco del ruido que abre un cerrojo, se rompen las puertas y salgo del foso, los párpados pesan si cierro los ojos, porque entra más luz cuando tú
estar, todo el tiempo puedo estar. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo.